A ver, o certo é que ao longo de bastantes séculos, dende a Baixa Idade Media, sobre todo, mantiveronse, digamos, unhos usos que podemos chamar tradicionais, con algúns matices e que variaron en intensidade, lóxicamente, pero que tiñan que ver co mantemento dun sistema agrario orgánico, é dicir, baseado únicamente nos recursos que as cercanías, a contorna inmediata ofrecía, e que era en a que o monte nesa agricultura orgánica resultaba absolutamente fundamental para o soporte da actividade agraria, é dicir, non podemos considerar, como estamos habituados hoxe, que o monte era un lugar alleo, un lugar que se utilizaba con carácter máis ou menos esporádico, senón o contrario, a súa utilización era sistemática e, como digo, foi incrementándose en intensidade ao longo dos séculos. En consecuencia, esa integración completa do monte no sistema agrario determinaba unha utilización e a obtención de recursos absolutamente plurifuncionais. Algún xeógrafo moi estudioso tamén da historia da Galicia agraria, como Abel Bullé, o ten definido como soporte do sistema agrario. Por qué? Porque o monte ofrecía aos labregos, primeiro, a alimentación da cabana gandeira, dependía esencialmente do monte, non podemos considerar unha Galicia como a actual, na que os prados ocupan moitas superficies e na que evidentemente a aportación de forraxes e insumos industriais ocupa outro tanto ou máis. Senón que esa alimentación dependía do monte. Por tanto, temos un monte que debemos consideralo espazo gandeiro. En segundo lugar, a súa función fundamental na agricultura, esa chamada, repito, tradicional, consistía fundamentalmente en dúas cousas. Unha, a obtención de estrume, de fertilizante, finalmente, para que as terras de labor puideran producir e manter, en moitos casos aumentar a súa productividade, e iso aí desempeñaba un papel fundamental o toxo, que algún autor dos anos 20, como Valeriano Villanueva, un agrónomo, consideraba que o toxo debería figurar na bandeira de Galicia, porque ele o consideraba unha máquina de labrar incomparable, decía. Algo importante a ter en conta é que eso implicaba unha Galicia na que na maior parte do territorio non había árbores, porque efectivamente iso é incompatible coa explotación arbórea e madeireira do monte. E todo isto nos conduce á idea inicial, o monte ao servizo da agricultura e da gandería, porque o elemento clave é a alimentación do gando e, en segundo lugar, permitir producir fertilizantes para que as terras de cultivo puideran manter a súa productividade. E aparte todos os usos que hoxe consideramos, máis ou menos accesorios, pero tamén importantes, desde caza, obtención de carbón vegetal, en fin, cogumelos, plantas medicinais, etc. Todo eso tamén eran recursos que o monte fornecía con absoluta regularidade. Hai cálculos que estiman que entre o 25 e o 30% do esforzo laboral, do esforzo de traballo dos labregos eran realizados no monte. Por tanto, era un territorio absolutamente integrado na actividade agraria, absolutamente integrado na vida dos labregos e das comunidades rurais. Que, ademais, para rematar, no caso de Galicia, estamos falando de entre 2/3 e 3/4, entre o 66% e o 75% do territorio adicado a monte, que era normalmente definido como inculto, pero de inculto non tiña nada, non? Inculto porque non se cultivaba ano tras ano sempre sobre as mesmas superficies, pero absolutamente integrado. Falando de agricultura, outro elemento esencial que ten bastante que ver coa utilización do lume nos montes eran as chamadas estivadas, rozas, cavadas, depende do lugar de Galicia ao que atendamos,
pero esas estivadas consistían fundamentalmente en rexenerar por medio do lume os ciclos productivos do propio monte. É dicir, cando se esgotaba, por exemplo, o toxo, que era o elemento fundamental, como decíamos, bueno, era necesario volver a recuperar espontaneamente ese mesmo ciclo productivo. Entón, isto se facía por medio do lume. Evidentemente non se trataba de xenerar un incendio, sino de queimar de forma completamente ordenada. Primeiro había que arrincar toda a masa vegetal, raiceiras incluídas, o cal era un esforzo en traballo humano, en traballo animal verdadeiramente notable, e posteriormente eso se queimaba, pero como digo, de forma controlada, nunha queima lenta, e iso afectaba a superficies difíciles de medir porque dependía dos recursos disponibles da superficie de monte e donde fora necesario levar a cabo ese labor de reproducción do ciclo productivo do monte. Ben, con esa terra queimada, o que se facía era aproveitar a menor densidade da terra, por exemplo, o efecto do lume como excelente praguicida, obviamente, tamén, para obter unha colleita suplementaria, na que participaban todos os membros da comunidade. Fixémonos en que esa colleita suplementaria, que normalmente era de centeo ou de chamado trigo de monte, ou incluso avanzado o século XIX tamén de patacas, bueno, pois a importancia desa colleita suplementaria en moitos lugares de Galicia era bastante considerable, porque permitía, en algúns casos, pagar as rendas forais. Por tanto, non estamos falando de algo pequeno, sino de algo verdadeiramente importante. Eso se facía ano tras ano, en superficies diferentes que eran seleccionadas pola comunidade do monte, de maneira que, dependendo da cantidade que tiveran disponible cada comunidade, cada 15, 20 ou 25 anos se volvía a queimar a mesma superficie. Fixémonos tamén en que isto, aparte de dotar dunha colleita suplementaria aos membros da comunidade, o que se conseguía tamén era, como decía, recuperar o ciclo productivo do monte, primeiro con ervas que nacían de maneira espontánea e que eran aproveitadas polo gando, logo coa aparición do toxo que atravesaba as súas diferentes fases e así ata que finalmente se facía necesario, como digo, unha década e media ou 2 décadas despois volver a queimar a mesma superficie. Es que estos gallegos le prenden fuego a todo. Pois non ten nada que ver. É dicir, hai unha ruptura moi clara entre o uso tradicional do lume nos montes galegos e o incendio forestal. E ese uso, é dicir, esa transformación é claramente rupturista. A utilización tradicional do lume é consideralo como unha ferramenta. O incendio forestal é outra cousa. É o que eu teño definido nalgúnha ocasión como barbarie. Tamén con certos matices. E este non é un problema xa só de Galicia, é dicir, houve unha época nos anos 70, 80, incluso 90, no que os incendios forestais eran cousa de Galicia, ou preferentemente de Galicia. Ben, hoxe, os últimos anos o están demostrando, os incendios forestais están en todas partes, Que é o que cambiou? O que cambiou é o que arde, parafraseando o título da película. Porque o que arde hoxe é moi diferente do que ardía ou do que se facía arder conscientemente no século XIX. O que arde hoxe é fundamentalmente un monte abandonado, un monte que ninguén coida. Evidentemente os incendios, tendo as dimensións que teñen, máis nestes incendios australianos de sexta xeración, definido xa dende hai tempo como grandes incendios porque superan as 500 hectáreas, o que arde porque está abandonado, porque hai un alto nivel de combustible, e ese combustible, cando se reúnen as condicións adecuadas, evidentemente tende a arder, independentemente de quen lle poña lume, por que razón. Eso, digamos, dende o punto de vista analítico,
interesa como punto de chegada, pero non como punto para razonar por que arde. Resúltame difícil distinguir, marcar fronteiras moi concretas entre tarefas masculinas e tarefas femininas, pero o certo é que a documentación histórica nos deixa, dende o século, bueno, polo menos a que eu estudo, dende o século XVIII, nos permite ver efectivamente que as mulleres non eran as mulleres que estaban na casa e facían de comer, eran mulleres que obviamente participaban, quizáis menos, non o teño moi claro, no que podemos entender como toma de decisións, pero evidentemente, dende o punto de vista estrictamente laboral, ocupaban un lugar moi importante, que certamente vai sendo mellor definido, pero seguramente porque teña maior visibilidade a partir do século XX, pero non porque antes non existira, sino porque se fai menos visible na documentación. Seguramente podemos establecer unha diferenciación entre aqueles labores que exixían maior esforzo físico, digamos, ou maior forza bruta, por entendernos, de outras. Por exemplo, non é o mesmo pastorear que arrincar esas fondas raíces dos toxos que é necesario extraer da terra para queimar posteriormente. Bueno, eso era un labor masculino, efectivamente, pero as mulleres participaban efectivamente e eran forza laboral moi a ter en conta. É que as mulleres van participar en todo e van adquirir maior protagonismo a medida que avanza o século XX. Por exemplo, en moitas protestas que están perfectamente documentadas durante a época franquista, tamén durante a época da transición, as mulleres son en moitos casos, non sei se dicir, usadas como vanguarda. Por qué? Porque se presume que a Garda Civil, as forzas de represión, etc., pois teñen máis cuidado, son menos expeditivos, digamos, coas mulleres, incluso cos nenos tamén, que cos homes. Pero, en fin, a economía agraria galega e a forza laboral que se utiliza na agricultura galega non pode prescindir, non podía prescindir nunca das mulleres, obviamente. Non podemos facer, non podemos subordinar, por cuestións de xénero, o papel das mulleres, eso é máis que evidente. A ver, o monte Mancomún é unha figura que, digamos, ten raíces históricas, eu diría, en casi todo o mundo. Logo vou explicar. Por que o digo? Porque se trata dunha comunidade de veciños, é dicir, de unha aldea, unha parroquia, calquera pequeno núcleo de población, que, digamos, ten a súa disposición espazos abertos, normalmente nas contornas rodeando de alguna maneira as terras de labor. Entón, en moitos lugares, non só en Europa, sino fora de Europa tamén, pois eses cultivos, ese aproveitamento deses recursos son feitos en común. Bueno, eso define unha comunidade. Por que Montes en Mancomún, que é unha figura absolutamente específica hoxe en día de Galicia e do occidente asturiano, de algunha parte da provincia de Zamora, pero, bueno, do noroeste peninsular. Por que Monte en Mancomún? Porque en termos xurídicos se define a existencia dunha comunidade chamada xermánica, que é moi diferente das comunidades xurídicamente romanas. Cal é a diferenza? Que nas comunidades romanas, que tamén existen en Galicia, os chamados montes de voces, montes de varas, nas comunidades romanas existen cuotas diferentes para cada un dos copropietarios. O entendemos perfectamente se nos referimos a unha comunidade de veciños nun edificio. Ben, pois aí hai unhas cuotas, en función da superficie de cada piso, etc., que define o que pagas de comunidade, por exemplo. Bueno, pois iso é unha comunidade romana. Hai cuotas definidas e, no caso de propiedades indivisas, como son os montes, os copropietarios teñen a potestade de dividir e definir físicamente, de parcelar, no caso dos montes, cada cuota.
Se un ten un 0,5%, pois iso é o que lle tocará no reparto dese ben que ata entón permanecía indiviso. No caso dos montes en mancomún, esa romanidade da propia comunidade non existe, non hai cuotas, todos son iguais, todos dispoñen do mesmo, todos teñen os mesmos dereitos, é dicir, hai unha igualdade xurídica absolutamente perfecta. Que pasa? Que iso non pode ser levado sobre o terreo, é dicir, que ninguén pode dispoñer dunha parte concreta. Todos os membros da comunidade teñen acceso a todo o que en común posúen e utilizan, pero iso non pode ser dividido físicamente precisamente porque non hai cuotas individualizadas sobre ese ben. De aí que, finalmente, cando é necesario definir legalmente e acotar en términos xurídicos en que consiste eso e cales son as súas características, a lei acaba definindo estes bens como imprescriptibles, inalienables, indivisibles, inembargables, etc. etc. Por qué? Porque non podemos referir a propiedade en mancomún, a propiedade xermánica, a individuos concretos, senón a unha comunidade no seu conxunto. E, naturalmente, iso o que implica é que hai, por unha parte, uns límites á libre disposición da comunidade propietaria, que non pode partir, que non pode dividir, que non pode adxudicar individualmente parcelas. En segundo lugar, unha limitación, que tampouco limitación é virtude ao mesmo tempo, porque é o que permite a conservación. Non pode ser enaxenada, non pode ser vendida, non se pode comerciar con ela de ningunha maneira. Por qué? Porque o que dá dereito a ser comuneiro ou comuneira é o feito de residir na comunidade concreta, de maneira que un veciño que abandona a parroquia, por exemplo, porque casa noutro lugar, noutra parroquia, ese veciño deixa de ter dereitos. E calquera veciño que se instale no lugar empeza a ter os mesmos dereitos que os demais. Por falar, sí existen estructuras semellantes, pero depende moito do acollemento que estas formas de propiedade tiveran na legislación liberal. É dicir, a transición á contemporaneidade e a consolidación dos estados contemporáneos e a súa forma de acoller con maiores ou menores dificultades, con maiores ou menores transformacións, este tipo de propiedade marca de forma moi clara a súa pervivencia ata o día de hoxe ou non. Eu diría que hoxe en España, por falar de algo que empeza a estar en certos círculos, digamos, de moda, por así decilo, é unha certa envexa que se ten desde fora, por parte de moitas comunidades que non están administrativamente constituídas, de, esos montes de vecinos que conservan en Galicia. Ojalá los tuviéramos aquí. Por eso en Asturias, por exemplo, a día de hoxe está tendo lugar unha especie de ola en favor da recuperación da propiedade veciñal. Como se explica a súa pervivencia? Simplemente durante moito tempo por ineficacia da administración e, en segundo lugar, pola capacidade de resistencia, pola fortaleza da propia Galicia rural e das propias comunidades, que foron capaces, o profesor Pejerto Saavedra ten eso moi ben estudiado, a casa e a aldea, ou a casa e a parroquia mantéñense como grandes soportes sociais na Galicia rural. Eso fai, digamos, combinar estrategias de carácter familiar ou individual con estrategias de carácter colectivo que son capaces de enfrontarse con certo éxito aos avances dun Estado liberal que no caso de España tarda bastante ineficiente a hora de consolidarse, un proceso moi complexo, e iso facilita, digamos, a pervivencia dos montes veciñais, a pervivencia dos montes en mancomún, con dificultades crecentes, porque se trata dunha historia que as comunidades viven contracorrente, sempre
incluso hoxe, me atrevería a decir, pois as comunidades se sinten como agredidas en boa medida pola administración, sexa pola administración local ou pola administración estatal. Logo a administración autonómica sería outro tema máis recente, pero en xeral o que viven é na marxinación legal. É dicir, o Estado liberal o que fai no caso de España é atribuirlle a titularidade, a propiedade aos concellos, non recoñece nada en termos administrativos por debaixo dos concellos, a diferencia, por exemplo, de Portugal, e iso implica que as comunidades siguen utilizando os seus montes todo o século XIX, durante o primeiro tercio do XX, sin que aparentemente pase nada, pero con ese, digamos, perigo de que ese monte que usan, que consideran seu, en realidade en termos xurídicos non é seu, e en termos legais non é seu, porque non é recoñecido como tal, é recoñecido como propiedade dos municipios. Por que son capaces de resistir, de sobrevivir ata o día de hoxe? Por que teñen eso que hoxe chamaríamos ese alto nivel de resiliencia? Bueno, pois porque, primeiro, porque, como dixen, o Estado manifesta bastante debilidade ata o franquismo, logo se abre outra historia lamentablemente moi diferente. Ese Estado ineficiente se combina con unha fortaleza tamén de unha especie de consenso social en Galicia. Consenso social que significa, ou que se traduce, en que ninguén, e agora aclaro que quere decir ninguén quere que os montes en man común desaparezan, e todo o mundo, tamén o aclaro agora, todo o mundo quere que os labregos sigan dispoñendo libremente e xestionando libremente os seus montes. Quen son eses todos e ese ninguén? Pois todos aqueles que dependen, en termos de supervivencia, do mantemento do sistema agrario galego. Iso é no que están de acordo todos, os labregos, evidentemente, pero tamén aqueles que viven das rendas forais que perciben e que son os que controlan os resortes do poder político local e provincial. É dicir, eses señores da terra, eses fidalgos dos que sempre se mencionan en Galicia, tampouco lles interesa que o Estado liberal entre aí. No, deixade eso como está. Non lle toquedes porque que os labregos produzan e me paguen as rendas depende de que isto siga así. Non vos metades aí, porque o Estado ten unha visión dos montes claramente forestal. A repoboación forestal non é un invento franquista, ven de moito tempo atrás, dende que hai unha administración forestal. Entón, iso non lle interesa, agora si xa o podo dicir, a ninguén na sociedade galega. É dicir, hai unha especie de consenso tácito, non explícito, na documentación, pero que se percibe moi claramente. Todo o mundo quere que as cousas sigan igual. E iso é o que permite, é o que lle outorga unha capacidade diferencial, digamos, respecto a outros territorios do Estado español, ás comunidades galegas, que contan con ese apoio social e político das institucións locais fora. En términos legais, hoxe en día, a propiedade veciñal parece aparentemente moi ben defendida. É dicir, de feito, as sentenzas, a xurisprudencia, etc., soe ser, dende os anos 60, moi favorable aos veciños. Agora ben, se falamos do ámbito político ou do ámbito económico, xa o futuro pinta peor. Por qué? Porque en termos políticos se detecta unha clara, eu diría, unha clara enemistade, non hostilidade declarada, pero si unha especie de enemistade doutrinal fronte ás comunidades xermánicas, fronte ás comunidades de montes. Por qué? Porque teñen moi mal encaixe nunha economía, nun sistema, e tamén nun sistema político liberal. O liberalismo e o neoliberalismo tamén sempre tende a confundir a propiedade comunal ou a propiedade en man común con unha especie de comunismo primitivo. Eso está mal visto. Non se confesa,
públicamente dende o poder político, pero é certo que se practica unha política con bastantes elementos de hostilidade, pola vía fiscal, pola vía das xustificacións das expropiacións, por moitas vías que interveñen na toma de decisións políticas. E dende o punto de vista económico, nunha economía de mercado, hai algo que temos que ter en conta, que é a capacidade de negociar. Os actores que interveñen económicamente teñen capacidades asimétricas. E no caso dos montes é moi visible a debilidade das comunidades fronte a estos, digamos, instintos económicos que tratan, obviamente, de obter beneficios. E ese é o caso dos eólicos, pero é o caso de outras moitas utilizacións, incluso, por exemplo, as que teñen que ver actualmente co carbono, e con moitas outras novedades que aparecen afortunadamente, pero que cando se aplican a un contexto no que o nivel de capacidade de negociación é moi diferente entre as partes, evidentemente os resultados poden ser perniciosos. En términos xerais, as comunidades están nun lugar ou ocupan unha posición bastante débil de cara a ese futuro, que o que aparentemente busca é novas alternativas de aproveitamento, de utilización, e novas alternativas que se nos venden, porque efectivamente o son en termos teóricos, máis respetuosos co medio ambiente, tamén son máis capaces de xenerar cohesión social, tamén son máis capaces de xenerar rendemento económico, pero, bueno, todo eso é, digamos, palabrería quizás sexa moi despectivo, pero, bueno, é, digamos, o discurso co que se recubren ou co que se agochan intereses bastante cuestionables. Así que o futuro, para concluir, eu levo moitos anos estudiando isto, non? Cando eu empecé a estudiar na segunda metade dos 80 este tema e facer a tese sobre el, bueno, pois tiña certo nivel de, ademais de ingenuidade, de confianza en que esa Galicia que era por fin unha comunidade autónoma e que acababa ademais no ano 83 de asumir as competencias en materia de montes e en materia forestal, bueno, pois que unha política deseñada desde Galicia sería capaz de avanzar de maneira positiva para a mellora de todo o que tiña que ver cos montes. Bueno, pois 40 anos despois, xustamente 40 anos despois de asumir esas competencias en materia forestal, digamos que o balance é francamente negativo, por eso tendo a ser un tanto pesimista respecto ao futuro. Actualmente a maioría das máis de 3.000 comunidades que hai en Galicia carecen de algo fundamental, carecen de comuneiros, tan simple como eso. E os que hai, na maioría dos casos, pois son vellos que viven das súas pensións, que en moitos casos son 4 ou 5 casas, 4 ou 5 veciños, que teñen centos de hectáreas de monte abandonado. Claro, eso é terrible porque implica que non hai detrás un apoio político nestes últimos 40 anos, é un apoio que únicamente que non se pode cinguir á xestión do monte, sino que é o deseño dunha auténtica política de desenvolvemento rural. Eso non existe, literalmente non existe. Esa é unha especie de desgracia social. Eu entendo que a historia, claro, son do gremio, entón, pero creo que non por ser do gremio, sino por chegar a entender que a historia é unha ferramenta absolutamente preciosa para entender o mundo no que vivimos. Cando se di que a historia é auga pasada, eu sempre respondo, mira, imaginadevos que somos un muiñeiro e que temos aí uns sacos de fariña. Bueno, pois eses sacos de fariña son o presente, é o que temos. Ben, pero eses sacos de fariña, esa fariña foi moída por auga pasada. Por tanto, o presente sempre hai que explicalo en termos de pasado. E se iso formara parte, digamos, da visión social, en calquera parte do mundo, da historia, seguramente non se cometerían tantos erros políticos, seguramente non habería tantas deficiencias á hora de analizar fenómenos tan dispares como a guerra de Ucrania, na que, bueno, os medios de comunicación venden aquilo que nos queren vender, pero se descoñecen moitos elementos explicativos. Ou o que pasa cos montes, bueno, pois hai
o que se está colando, digamos, formando parte cada vez con máis impulso da conciencia social e o ambientalismo, a problemática ambiental, etc. Pero, bueno, tamén estamos percibindo como a cuestión ambiental se está impoñendo pola forza, porque non hai outro remedio, pero non porque sexa unha forma previa de abordar calquera cuestión que teña que ver coa xestión do territorio. Non, eso nos vai vir, nos está vindo, de feito, encima, a forza. Por tanto, como facer que esta historia sexa estea máis presente na mentalidade, na cultura, finalmente, das persoas? Non teño a receita. Hai países que teñen unha tradición de máis atención á historia, por exemplo. Nos meus anos mozos sempre me chamaba a atención, cando había moitas librerías, que agora xa van quedando tamén menos, sempre me chamou a atención o lugar que ocupaban nos estantes de moitas librerías francesas, que é o país que mellor coñezo, os libros de historia. E claro, a diferenza con España era bastante notable. E iso, bueno, pois sigue estando aí, non sei como achegar a historia á forma de entender o mundo das persoas na actualidade. Non sei, me parece que é unha disciplina bastante desprezada, e tamén nos planes de estudio e nas leis educativas, e por tanto non son capaz de saber, de intuir siquera cal pode ser a solución para ubicar mellor a historia.